Bueno, pois, moi bo día a todas e a todos. Benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Outes. Sesión extraordinaria que ten como único punto na orde do día a entrega solemne a don Domingo Barreiros Lago das distincións como fillo predilecto deste municipio. Hai que sinalar que este pleno extraordinario ten precedido doutro que se celebrou o pasado 25 de abril, onde se decidiu por unanimidade de toda a corporación municipal outorgar a distinción de fillo predilecto de Outes a don Domingo Barreiros Lago. E sen máis, para cumplir de alguma maneira co reglamento que ordena o funcionamento dos plenos, voulle dar a palabra a cada un dos voceiros dos distintos grupos municipais do noso Concello antes de pasar a seguintes intervencións. Ten a palabra, en primeiro lugar, o voceiro do Grupo Socialista, don José Antonio Camaño. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, moitas gracias. Don Domingo Barreiros, bons días. Hoxe, sin dúbida, é un día distinto para Outes, xa que vimos a proclamar a don Domingo Barreiros Lago como fillo predilecto do noso Concello. E algo así non ocorre todos os días. Agradecer a presencia de todos vós neste apoio singular, neste acto a don Domingo, extensible a toda a súa familia. Agradecer tamén, particularmente, a Coral Francisco Añón o seu movimento para que isto fose posible. Un home, unha figura, unha persoa que, enganado no Concello lindeiro de Muros, pasou e fixo unha grande labor no noso Concello. Foi docente tanto no Colexio Emilio Navascués como no IES Poetañón, director de distintas corais, entre as que só quero destacar a Solpor e a Coral Poetañón. A súa biografía e os méritos contraídos, sen dúbida, son moito máis extensos, pero quero deixar tamén aos demais compañeiros da corporación para que falen deles. Dende o Partido Socialista de Outes, ao que represento nesta corporación, queremos transmitir o noso agradecemento á súa figura por toda a labor educativa, musical, socializadora que fixo durante toda a súa vida. E temos a honra de ser partícipes neste acto. E, sin dúbida, a título persoal, como non pode ser de outra forma, non me queda máis que agradecer a súa participación na miña vida e na da miña familia. Non só estivestes na miña boda, senón tamén todos os anos, sen faltar ningún, dende que eu lembro, polo Nadal, estabas presente na miña casa, na de Lola e na de Benbaré. Os meus parabéns, Domingo, repito, e a miña enorme ledicia por este merecido recoñecemento. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra agora doña Soledad Agra, en representación do grupo do Bloque Nacionalista Galego. Señor alcalde, secretario, compañeiras e compañeiros de corporación, veciñas e veciños, don Domingo e familia, un saúdo para todos neste sábado 4 de maio especial. A maioría da xente que está aquí hoxe coñece o noso homenaxeado, a persoa que os imos nomear fillo predilecto do Concello de Outes. Algunos de vós tivestedelo de mestre en algún momento da vosa infancia, outros o des amigos, veciños, compañeiros, compañeiras ou familia. Eu non coñecín a don Domingo ata que el xa estaba xubilado, polo que non podo falar de primeira man da súa faceta como membro do grupo Los Romeros,
ese grupo tan virtuoso que tantos éxitos colleitou alá nos anos 60, nin como compositor ou gran músico que é, foi recoñecido en moitos actos. Eu coñecín a don Domingo Barreiro como director da Coral Francisco Añón e tiven a honra de presentar neste mesmo escenario moitas das súas actuacións nos últimos anos. Xa se vai falar aquí de todos os méritos polos que se celebrou este acto. Mestre, compositor, músico, director, fundador de dúcias de corais e agrupacións musicais por todos os concellos de arredor. Da súa faceta como compositor, quero destacar tamén a súa gran labor a prol da nosa lingua e dos nosos poetas, xa que musicou poemas de moitos dos homenaxeados polas letras galegas, inculcando así o amor pola nosa lingua, cultura, os seus coralistas e o público. Eu que quero destacar o que considero a razón máis importante para que reciba esta honra, tal como se recolle no regulamento municipal, por ser unha persoa que prestou servicios extraordinarios relevantes aos intereses xerais do municipio que o fagan merecente do agradecemento e da gratitude dos cidadáns, eu quero destacar o que conseguiu como fundador e director das dúas corais do noso concello, a Coral O Peirao do Freixo e a Coral Francisco Añón de Outes. Quero dicirvos que, para o goberno de Outes, unha honra ter estas casi 50 persoas rodeándonos os. Quero tamén destacalos por ser impulsores desta homenaxe, agradecendo a toda a directiva, en especial a Dominga Montes e Marita Tuñas, a súa colaboración e disposición para que este acto fora posible. Ser membro da coral non se reduce só a aprender a cantar. Don Domingo, creou para todas estas persoas un espazo de unión, sen o cal estarían moito máis soas e moito máis tristes. O liderado de don Domingo Barreiro á fronte da Coral Francisco Añón de Outes non só levou o nome do noso concello por onde foi actuar, tamén deu oportunidade a centos de maiores de todas as parroquias do noso concello para crear lazos e vínculos que foron máis alá dos ensaios e das actuacións. Devolveulle a moita xente a alegría de vivir e fixo a través da música. Cantando devolveulle a autoestima e o recoñecemento do valor propio a moitas mulleres e homes maiores que sen este espazo de encontro non terían a posibilidade de reunirse, coñecerse, apoiarse e unirse. Centos foron os que pasaron por estas corais ao longo dos anos e todas e todos tratados co respeto exquisito que don Domingo, que terminou sendo dondo para todos polo cariño e admiración, tivo para cada unha destas persoas maiores do noso concello. Esa labor social que fixo guiado polo seu amor á música e ao noso concello e á súa xente maior é a que eu quero destacar como a labor máis meritoria para a concesión desta distinción. Moitísimas grazas, don Domingo. Moitísimas grazas por ser e por estar. Voy a dar a palabra ahora a dona Alba Quintela, en representación do grupo Compromiso Montes. En primeiro lugar, quero agradecerlle aos meus compañeiros do grupo municipal que me cedan o privilexio desta intervención. Pois, para min, é unha honra poder dedicarlle unhas palabras ao que foi o mestre da miña vida. Xa que desde os 5 anos e ata os 13 foi o meu mestre dentro do sistema educativo. E tamén foi o meu mestre fora da escola durante moitos máis anos, porque tiven a sorte de participar primeiro nos coros escolares do colexio e do instituto e posteriormente na Coral Xuvenil Solpor. Non pensei que iba a ser repetitiva se louvaba as moitas cualidades e actitudes de Dondo. Resúltame difícil tamén atopar as palabras adecuadas tratándose dunha institución musical feita persoa. Por iso vou recurrir a vivencias persoais que moitos compartiredes comigo para reforzar a necesidade da importancia desta homenaxe. Descoñezo se todos estamos programados para que nos guste a música. O que si sei é que Dondo demostrou ao longo de décadas
que o lema do método Suzuki de que todos os nenos poden e todos os adultos tamén é totalmente certo, conseguindo dentro das súas agrupacións e baixo a súa dirección que nenos, adolescentes e adultos e maiores cantasen en armonía. Dondo ensinounos moito máis que a cantar, ensinounos a formar parte dun grupo, a respetar a uniformidade, e por iso eu hoxe visto a camisa do traxe da Coral Xuvenil Solpor. Ensinounos tamén a socializar con outros grupos naqueles encontros musicais xuvenís que adoitaban celebrarse alrededor das letras galegas. Tamén aprendemos a relacionarnos interseracionalmente naqueles outros encontros de habaneras nos veráns da comarca. Con el coñecemos as bambalinas de algúns teatros mentres participábamos en concursos de panxoliñas. Descubrimos o segredo dos directos da televisión cantando na Santa Misa. E moito máis. Pero acabase o meu tempo de palabra e quero rematar dicindo que Dondo puxo a nota musical en moitas vidas deste concello e desta comarca. Moitas gracias. Ten agora a palabra don Francisco Calo, representación do Grupo Popular do Concello de Outes. Bos días. Bos días. Bos días. Ahora, vale. Problemas de directo. Bos días. Bueno, para empezar, quixera manifestar que é unha grande honra para nós poder participar neste acto solene de nomeamento de fillo predilecto de Outes a don Domingo Juan Barreiros Lago. E darlle as gracias pola súa presencia a toda a veciñanza que hoxe se chegou a esta Casa de Cultura. Moitas gracias a todos. Ainda que naceu logo alá polo ano 1942, don Domingo Juan Barreiros Lago desenrolou unha gran parte da súa vida en Outes, onde deixa unha pegada imborrable por todo ese traballo de dedicación que desenvolveu ao longo dunha vida inteira. Poderíamos decir que máis de 60 anos, xa que alá polo ano 1964 fundou unha coral en Outes que, xunto coa súa tarefa de mestre, sería o comezo dunha historia sempre ao carón de toda a veciñanza, dende os máis novos aos non tan novos. Gustaríame tocar tres aspectos fundamentais da súa trayectoria: o musical, o docente e o humano. Farei brevemente porque o amplo currículum de don Domingo non se pode expoñer no tempo do que dispoñemos. No ámbito musical, don Domingo Barreiros é músico autodidata, como se ten definido el mesmo con suma humildade, compositor, director, fundador de corais, membro da Orquestra Los Romeros durante máis de 20 anos, emprendedor donde o soubera, director de moitas corais, sendo tal a dedicación que de luns a luns tiña ensaios ou concertos. Con esa disposición, constancia, implicación, capacidade de liderazgo e vocación de servicio, cualidades sempre latentes na súa persoa, marcaba intensamente a súa pasión pola música. Por todo isto, acadou numerosos e diferentes premios, varios de relevancia nacional, levando máis alá do noso territorio o nome do Concello de Outes, e ainda hoxe partituras do seu puño e letra levan o pseudónimo M. Moa, mestre da Moa. Na súa faceta de mestre, conseguiu o seu destino definitivo na Escola da Moa do Freixo, onde chegou como don Domingo Juan Barreiros Lago, coñecido nos primeiros anos como Señor Soro, ata convertirse en Dondo, apelativo cariñoso polo que todos o coñecemos hoxe en día. Despois da Escola da Moa pasou polo Concello Colexio Navascués do Cruceiro de Roa, para acabar no IESPO de Tañón de Outes, onde se xubilou. Os que daquela foron os seus alumnos hoxe manifestan o agarimo e respeto que lle profesan ao seu mestre, acordándose moitos deles que don Domingo, ademais das súas tarefas docentes, sempre foi unha persoa con gran humanidade e sentido da igualdade. Din os que foron seus alumnos á Escola de Dondo, algúns podíamos chegar mollados ou sen almorzar, pero todos marchábamos secos e almorzados. En terceiro lugar, quero destacar a faceta de don Domingo como persoa. Para iso sentamos con moita xente
coa que se cruzou ao longo da vida, para nos trasladaran a imaxe que tiñan de quen é dono e de alguma maneira que foran tamén partícipes desta homenaxe. E preguntamos quen é dono, e nos contestaron que foi un señor. Tal foi que tamén o chamaban señor Sor nos seus primeiros anos na Escola da Moa. É un xestor, hoxe entras en Google, pero daquela, cando chegaba unha carta de Londres que non entendías, o mestre da Moa axudábache. É administrativo. Cando as pensións chegaban de Estados Unidos e se tiñan que tramitar, estaba claro, recorríase ao mestre da Moa. É psicólogo. Nunca faltaban esas palabras tan aceitadas e que tanto axudan cando máis uno necesitaba. Tamén houve quen dixo, por todo o que me axudou, soamente teño devoción pola súa persoa. Ese Adondo, o mestre da Moa, un home, un mestre, un músico con resposta, solución e, sobre todo, con disposición para todo, e sempre cos valores por diante. Din que, tal vez, a gratuidade non sexa a virtude máis importante, pero si a nai de todas as demais. E como soutenses somos xente de ben, estamos agradecidos a quen engrandecen a nosa terra. Por iso queremos poñer en valor a generosidade coa que don Domingo nos transmiteu e comparteu a nós os seus saberes, como docente, como músico e, sobre todo, como boa persoa. Non me gustaría rematar se poñer en relevancia que estamos seguros que a decisión de nomear o fillo predilecto de Outes, demandada por varias agrupacións e tomada polo pleno do Concello, é acorde ao sentimento xeral da veciñanza. Don Domingo Juan Barreiros Lagos, queremos darche os nosos parabéns polo nomeamento de fillo predilecto de Outes, pero sobre todo que queremos agradecerche a dedicación e compromiso que sempre mostrastes con Outes de humildade e a sencillez, cualidades que xunto co esforzo adoitan derivar na importancia e na grandeza. Moitas gracias, mestre, moitas gracias, dono. Ben queridos veciñas e veciños de Outes e de outros sitios da nosa comarca, ben querido don Domingo Barreiros Lago e membros aquí presentes da súa familia, para min, como alcalde do Concello de Outes, é unha honra presidir hoxe este acto de entrega do nomeamento e a medalla que acreditan o título de fillo predilecto do noso municipio a don Domingo Barreiros Lago. Confeso que non tive a sorte de coñecer e de tratar de forma estreita a don Domingo, se ben, como tantos veciños e veciñas do noso concello, souben do seu bo facer en distintos eidos na vida social pública do noso concello. Souben, en primeiro lugar, da súa labor, da súa gran labor como mestre, posto que eran moitos os meus compañeiros e compañeiras do Colexio do Concello de Ron que tiveron a sorte de ter como profesor na Escola da Moa do Freixo a don Domingo. Foron 25 anos que, sen dúbida, deixaron unha pegada indeleble en moitas xeracións de rapaces e rapazas do Freixo que logo continuaban os seus estudos no antigo Colexio do Cruceiro de Ron. Despois, como non, coñecino como director tanto da Coral Francisco Añón do Centro Social de Outes como posteriormente ata a súa xubilación da Coral da Asociación de Veciños O Peirao do Freixo. O seu traballo nestas corais e en tantas outras que dirixeu dentro e fora do noso concello. Esa é unha referencia no mundo da música e da cultura de Outes, da nosa comarca e de Galicia inteira, como acreditan os premios e honras recibidos ao longo da súa carreira musical. Non teríamos tempo agora, como xa se sinalou aquí, para dar conta de todo o traballo desenvolvido por don Domingo, tanto como director de corais, como compositor de pezas musicais, mesmo de grupos percursores, como xa se nomeou aquí tamén da modernidade do noso concello, como foron os Romero, así como dos numerosos galardóns recibidos
ao longo da súa fecunda carreira musical. Por iso quero pararme nun aspecto transversal do labor desenvolvido por Don Domingo e que se resume no titular dunha entrevista que lle facían alá polo ano 2015 nun xornal galego e que recollía as propias verbas de Don Domingo. Ese titular dicía: a participación nos coros é tamén un bo labor social. A fe que sí. Penso que sea algo que é preciso recoñecer e poñer en valor hoxe en día por parte das institucións e da sociedade en xeral. Iso é o traballo desinteresado de persoas como Don Domingo para manter viva e activa unha sociedade. Particularmente cando os destinatarios dese traballo son as persoas maiores, como veo acontecendo cos participantes das corais que dirixiu Don Domingo, sobre todo nos últimos anos. Conseguir que a nosa xente maior participe de forma activa e se implique na sociedade, sexa no eido que sexa, é sen dúbida un grande logro e un obxectivo polo que debemos traballar. Tamén nesa entrevista, que antes señalaba, se destacaba, por certo, o compromiso de Don Domingo con diversas entidades sociais que traballan a prol dos colectivos desfavorecidos, o cal subliña, se cabe, o carácter solidario da persoa que os se honramos. E justamente quero destacar, para rematar, a importancia deses valores humanistas e solidarios na sociedade e no tempo que nos tocou vivir. Vivimos nunha sociedade nun tempo onde o contraste de ideas, o debate ordenado e respetuoso, tan necesario para manter unha boa saúde da democracia, foi sustituído moitas veces e dou lugar aos bulos, as mentiras, ao insulto e a todo tipo de artimañas destinadas a denigrar e, se acaso, derribar a aqueles que non pensan como nós. Isto esténdese a todos os ámbitos, dende o local, ao nacional, ao internacional, e particularmente está alimentado polo mal uso das redes sociais, como todos sabemos. Esta é, sen dúbida, unha das grandes ameazas para a nosa democracia e responde a un objetivo contrario aos valores da igualdade, da solidaridade, da fraternidade, dos valores da ilustración. Un objetivo, ou co-objetivo, que non é outro, que ocupar o poder político e económico e manter así os privilegios da minoría, a que lle sobra, por certo, o escrutinio democrático e a capacidade decisoria das maiorías sociais. Por todo iso, é polo que debemos, justamente, honrar o labor social e solidario tamén de persoas como Don Domingo, porque desta maneira tamén estamos a dar exemplo e a construir unha sociedade mellor. Don Domingo, en nome da Corporación Municipal de Outes, e creo que tamén en nome da grande maioría dos veciños e veciñas de Outes, moitas grazas por todo. Vamos a dar a palabra, vamos a escribir a Belén Barreiros, filla de Don Domingo, que nos vai dirigir unhas verbas en nome de Don Domingo e da súa familia. Cando queiras. Bos días a todas e todos. O meu pai pediume que sexa a súa voceira hoxe. É unha gran responsabilidade, pero algo moi emocionante ao mesmo tempo. Sempre que me piden que fale dele, a primeira palabra que ven á mente é humildade. Para min é a súa mellor virtude. Estou segura de que se fora el o que pronunciar este discurso, diríanos que non merece esta homenaxe. A día de hoxe, eu penso que é merecedor dela e agradezo que sexa feita podendo estar aquí con todos nós. No seu nome teño que agradecer tamén a moita xente este recoñecemento. En primeiro lugar, ao señor alcalde e a Corporación Municipal que o fixo efectivo. Tamén a todas as xeracións de alumnos e alumnas, moitos deles hoxe aquí, que o meu pai formou, Escola da Moa, CIP Emilio de Navascués e IES de Outes. Sen todos eses nenos e adolescentes e adultos, o nomeamento na súa faceta académica non sería posible. Na parte musical, agradecer a existencia de Los Romero, esa pequena gran familia de músicos que foron a orixe de todo
e lograron que, pese a non coñecernos a fillos e netos, nos sintamos unidos por algo común. Como non, o agradecemento aos componentes e directivas das corais que dirixiu no Concello e fora do Concello ao longo destes anos. No Concello de Outes empezou coa coral juvenil Solport e despois chegaron as corais Francisco Añón e O Peirar. Grazas aos coralistas que están e tamén aos que xa nos deixaron. Foron moitos anos xuntos dando a coñecer o Concello de Outes por moitos lugares diferentes coas súas actuacións. Na parte máis humana, o principal agradecemento no seu nome vai para a súa muller. Sen ela, é seguro que non estaríamos hoxe aquí. Foi a que estivo sempre e segue a ser. E tamén foi a que máis sacrificios fixo para que el poidera chegar a ser quen é. Como ben sabedes, foi un traballador incansable. Case nunca faltou o seu traballo durante anos, tendo case que multiplicarse para poder estar en varios sitios a vez. Eu sempre digo que non se xubilou, a vida xubilou. Chegaron moitos premios e felicitacións a nosa casa, pero sei que este de hoxe é un dos máis importantes da súa vida. A prova é a emoción que sentiu cando lle comunicaron. Grazas a todas e todos por facer o posible e por acompañarnos neste día tan especial. Grazas á familia que nos acompaña hoxe, a todas as persoas aquí presentes e tamén as persoas que non puderon asistir, pero que sabemos que están con nós. Solamente me queda pedir un último favor. Non deixedes nunca de cantar nin de lembrar o noso don. A seguir, e antes de proceder á entrega do diploma e a medalla ao homenaxeado, vamos a chamar aos representantes de varias corais que queren facer entrega ao domingo dunha placa de reconhecemento a súa labor. Estas corais, renomeadas, son a Coral Agustín González de Louro, a Coral Don Diego de Mulos, Coral San Xoán de Serres, Coral Juvenil Solport, Coral O Peirao do Feixo, Coral Francisco Añón de Outes, Coral Montemar, Coral do Liceo de Noia e, finalmente, Coral Virxe do Carme de Porto do Son. vamos a dar entrega entón unha banda de diploma que acredita o nomeamento do fillo predilecto do noso concello.
medalla tamén que acredita pois a obra do fillo predilecto dos contos. Son moitas grazas a caras conocidas, pero non sabería dicir agora nese instante este que é aquel que é ou aquela que é. Gracias aos da casa, que somos todos, que nada máis. con isto, pois, rematamos a sesión. Moitas grazas.